Boas, benvidos a Pecho 3, o podcast para todos aqueles fanáticos que sempre confiaron en Eduardo Pascual. Apúntelo adentro. No porque pueden cambiar. No que cambien. Pero sí hacemos pecho 3. Contigo de 3. Glory Days. Buah, Tremendo temardo, Estamos cambiando a intro nosa moitas veces esta temporada, pero eu creo que merece a pena. Sí, a ver, realmente que che supón de traballo? Un minuto, dous. Bueno, 3. No, claro, pero teño audio xa de entrada, xa o teño todo montado. Bueno, pois ahora desempatas. Ahora teño que desempatar, mezclar outra vez. A vida do productor, por Eduardo, todo podcastero é complicada, Pero mira, tú pensa que isto... A da semana pasada sí que foi complicada. Eso sí, ahora xa se pode contar, Podes pensar que ti fas ao revés que Eduardo Pascual. Tú estás facendo todo este traballo de gratis esperando a que en 2 anos che chegue pasta por todo isto que estás facendo. Para comprar. El fixo ao revés. El cobrou durante 2 anos do Obradoiro e empezou a traballar por a obra esta semana. Increíble. Bueno, traballou, a ver, sabemos todos que o Busero pagou a fichaxe de Augusto Lima. Sí. Está clarísimo. E as fichas dos árbitros e... Eso sí que está claro. E seguro... meteu el 31 puntos no terceiro cuarto. Saiu a dar samba. Así. Tat. E tamén creo que lles pagou no restaurante no que ceu Leima o día antes do partido. Tamén, dixo, metei un par de decoras en mal estado. Laxante. Sí, dice, mira, ese señor de aí os quiere invitar a ostras. Dixeron en Fuenlabrada. Imagínate. Dice, bueno, claro. Bueno, igual foron a comer cachopo ao sitio de Fuenlabrada que fomos o ano pasado, acordades vos? Qué rico, tío. Buah, que calor facía, Moi funcional, la verdad. Como nos quitou Fuenlabrada o ano pasado e como nos acaba de dar, Sí. Porque o viaxe de volta aquel... Literal, el bus foi horrible, tío. Buah. Que horror. Fíjate que debe ser que Santiago, como cidade máis importante que Coruña, porque despois da debacle do ano pasado en Fuenlabrada decidiuse que iba a haber un apagón general en todo o país. É certo. Perdeu Coruña e non pasou nada. Hoxe sai o sol, estamos todos tranquilos. Aparte foi o día que se borrara Balvin, ¿no? Sí. Estaba cansado. Foi o principio do fin. Non me apetece xogar un pouco ese rollo, ¿no? E Galán vomitando. Buah, que recordos, Pois seguro que aí foi outro equipo o que lles invitou a ostras en Fuenlabrada o día antes. Seguro. Sí. Bueno, aí Fuenlabrada, claro, estabase xogando as castañas ben, Sí. De feito, sí. Bueno, vamos co que nos compete. Co derbi galego. Que a verdade que estamos cada semana un pasiño máis cerca, ¿no? Sí. Pensamos que íbamos a dar pequenos pasos, pero un gran paso para o Obradoiro e outro gran paso para a humanidade. Para a humanidade. Sí, somos tontísimos. Sí, bueno, somos tétricos. Quero dicir, vai cambiar a cousa, Sí. Se ascendemos vai cambiar a cousa. Vale. Vamos ser máis serios. Sí. No. Home, voltaríamos ser un podcast de... Voltaríamos Sí. ser un podcast de ACB. Que éramos máis tontos todavía que ahora. Xusto, e con moita peor calidade éramos de audio. peores, Buah, éramos peores. Sabes que me jode? Que ahora vamos e máis novos. Si realmente pasa, que ojalá, non se pode falar destas cousas, solo tizona. No, sí bueno, que se pode. eu creo que hai que dicir que está máis fácil que fai unha semana, ¿no? A ver, está bastante, ¿no? Pero, a ver, o sea, a realidade era moi favorable. Por si alguén vive nunha cueva, por si acaso.
Sí, ¿no? Todos guapos. O Obradoiro gañoulle de 30 casi. 37. De 37 casi. A Ourense, que ni siquiera compareceu ao partido, perdeu dun Leima Coruña en Fuenlabrada. Que agora falaremos. Entón, a situación é que agora mesmo literalmente líder Leima Coruña con 25 victorias, 4 derrotas. Segundo, Obradoiro con 25 victorias, 3 derrotas. Ergo, 54 puntos a 53, estamos por detrás deles. Xa está, non ascendemos. Así de claro. Ahora, quedan 4 partidos do Obra, 3 de Leima, con gañar 3 deses 4, ascenso certificado, e en caso de que pinche Leima 1, con 2 bastaría. O sea, realmente o que para non ascender Tens que perder ti 2 partidos e eles ganar todo. E recordamos que levamos 3 en toda a tempada e quedan 4. Pero agora sí, Tizona, só Tizona, porque levamos unha xeira de 13 vitorias consecutivas e bateríamos o récord de vitorias consecutivas en LEP no caso de gañar o martes en Burgos. E ese tipo de cosas suelen ser moi empatamos o récord contra Gafe. Bueno, pode ser, falando un pouco de eso, o que me jodería de ascender é que hai que reeducar o algoritmo de Twitter. E temos que empezar a levarnos con outras afeccións e este tipo de cousas. Chao, la luna es blanca. Igual non o vemos máis, claro. Empeza a desaparecer, te imaginas? Sí, pero vamos perder aí xente que... Non, eu creo que vamos manter... Bueno, menos interés, está claro. Sí. Hai que reeducar. Bueno, e volveremos... Pois, sabes... Da LEP non se sale. O sea, eso é verdad. Gustaríame, por exemplo, volver a ter relación cos de Girona, que foron tipos moi majos. Co Soterrani. Sí, boa xente. A ver quen máis ascende. Non vamos a falar desto, xa está, por favor. Isto non toca agora, tocará dentro de 2 semanas, se iso. Xa veremos. Non vamos levar un pau porque... Quedan 4. Quedan 3. Quedan 3. De feito, quedan 3. Ahora xa quedouse totalmente desfasado o meu tuit despois da vitoria contra Cop. Quedan 4, non? Quedan 3. Ahora quedan... No, quedan 4. Quedan 4 partidos. Hai que ganar os 4. Punto. No. Sí. No. Sí. Si estás ascendido, hai que deixarlle ganar a Guipúzcoa de 100, apostar en contra todos de que Obra pelda de 36 increíble. E limpar as arcas do clube. Fichar a Holder, nome de Hold, tamén moi de póker, ¿no? De apostar, sí. Quer decir. Como sona este, Tra. Trei. Toñito. Toñito faltalle Toñito cancha, de Holder, faltalle cancha. Faltalle físico. Toñito. Chegou un pelín. Ao que se ve, entendemos que lle pasaba a Balvin tamén. En China moito número, pero pouca gasolina. Se xa son frouxos na primeira, imagínate na segunda. Pouca gasolina, parece. Buah, iba todo o rato botando a lingua fora, tío. Vas ter que ir ti como preparador físico, Simón. Outra vez. Bueno, Monbus, Obradoiro 94, Cloud.gal, Ourense, baloncesto, tamén coñece o equipo anteriormente coñecido como COP 57. Pouca historia. O partido viuse pues, un pouco que di Moncho López na roda de prensa post-partido. Viuse a diferencia que hai entre estes dous equipos a día de hoxe. Que puta barbaridade, 121 a 42 en valoración. É unha barbaridade. 127, de feito, a 46. Bueno, claro, sí. Perdón. 127, ainda máis. Wow. A ver, o partido comeza con 10-0, un parcial de 10-0 do Obra, e desde aí xa se ve que Ourense está cun par de puntiños menos de todo, un par, ¿no? bastante. De intensidade, de talento, de ideas claras en ataque. En defensa, Obra colapsos moitas veces. De feito, quitando o terceiro cuarto, meten 12, 9 e 13 puntos. Unha barbaridade. Sí. Cun partido moi roto desde mediados do segundo cuarto, que estás máis 21. Pero que xa empezas de 0. Sí, pero bueno, roto non está, que decir, acabas o cuarto 13 arriba. Vale, está moi encamiñado, pero roto non. Pero roto sí que está no minuto 15 o partido. Roto corazón. E o descanso máis 28. Claro, e logo que o empezar de 0 cuarto unha mínima relajación, pero moi mínima. Bueno, mínima que pediu aquí o señor Diego Epifani, dous tempos mortos seguidos. Bueno, un parcial de 15-6 de Ourense, pero bueno, nada. Que igualmente para poñerse a 19. Sí. Bueno, o meu comentario de están a 15. Xa, pero tú tamén pensas que o que chega primeiro a 70 gana. E cumpriuse.
Sí, é certo. Pero de feito, onte tamén pasou e tamén se cumpriu. É que cuidado as estadísticas aí, Debería haber algo para apostar eso, rollo. O primeiro que chega a 70 gaña. Sempre. En todos os partidos de temporada, chaves. Pum. Chiqui. Pasaría a ser o meu laburo. Bueno, eu creo que é un partido... Está ben, darlle un botón. Ser ese teu laburo. Sí, eso é certo. Partido con moi pouca historia, máis alá de ver moitos erros por parte de 4-22 en triples, 37% en tiros de 2 e a sensación de que ningún ataque iba fluido e Obra podía correr, reboteaba. Barrueta correndo, Sí. Cuidado, Sí. Vaya contraataques fixo. Cuidado. Moi sorprendente, moi bo partido, Junior. Outro perfil del que non digamos hasta agora, Sí. Moi serio, está moi serio. Está con moito acerto. Está xogando outra cosa diferente ao que xogaba a principio de temporada. Sí. É que evoluciona como xogador. Non, sabes o que? Eu creo que igual tamén... dentro de pouco xoga de base. Eu creo que chegou con moitos galóns. Bueno, Kravitz quiso un rato, Sí. Fixo, foi Jokic durante increíble, 20 Kravitz. segundos. Cuidado, 16 minutos, 10 puntos, 7 rebotes, 3 asistencias, Kravitz. Boa producción, Sí. No, fixo partidazo tamén. Sí, quitando os tiros libres, que non. Que horror. Todo o equipo en xeral, Outra vez 16-25 en tiros libres moi mal, Sí, pois tiros libres dan partidos, É que senón que lle pregunten a Fuenla, que casi alía. Sí. Cuidado. Tiros libres, Menos mal que ganamos sin os tiros libres, porque si fose por iso, É único por poñer un pelo partido sí, eso. A verdad que sí. Un partido moi coral, non? Porque, xa destaca outra vez Felipe con 18 de valoración. Kravitz tamén. Son doble MVP dos pivots. Manes fai un partidazo de 17. Manes fai un partidazo en intensidade. Ese tipo non negocia, No. É increíble. 12 puntos, 7 rebotes. Lanza o que ten que lanzar, 7 rebotes. Sí. Unha barbaridade, tío. Fichar. Está fichado. Moi ben aí Galán. Sí. Xa sei. Stumis. Veu para quedar, Bueno, eso é outro tema do que imos ter que falar. Oxe non. Bueno, xa veremos. Debémonos ao público. Dende o 9 de maio ata que empece a liga a que sexa que vamos xogar, hai moitos meses de por medio e xente vai querer un pouquiño de chicha. De chicha lovers. De chicha lovers. Buenos bailes de chicha lovers. Bueno, mención especial a noso amigo Sinergia, con Rafa Santiago. Como bailan, A verdade que igual teñen que facer un churrasquiño aí. Último día. Metemos a chicha na parrilla. Chicha, tranquilo. Non só comemos tenreira. Para mí, churrasco de porco e o churrasco de tenreira. Pero o forno non, No, o forno non como. O churrasco forno como, estamos tontos. Bueno, moi ben todos, a verdade. Incluso, outra vez, esa sensación de Alexander Michael Barcelo, sí. Que parece que no, pero le aí 11 puntos, 4 asistencias, más 25 en pista en 20 minutos. O mellor máis menos, Bueno, no, perdón, Alejandro Galán máis 31 en pista. Que me fixo gracia o speaker que dixo durante todo o partido o noso Galán, como se houvese outro. É que hai outro. En donde? En Ourense? Héctor Galán. No, pero tamén é o noso. Xa, pero é o noso, pero non de xogador. Entón non é tan noso. Bueno. Quero dicir, outro Galán, Héctor, é o Galán do clube, do Obradoiro. E este do equipo? Este do equipo, por eso é o noso, porque nós somos do equipo. Non somos do clube da Galega. Bueno, non sabía eso, Bueno, realmente sí. Un partido club de amigos del baloncesto. Un partido máis cerca de cantar xogadores mercenarios. Sí. Sempre quixen cantar iso. Esa ilusión de Mike sempre di que ojalá algún dos seus equipos vaya fatal para poder ir un día e cantalo, que dice que... Bueno, o ano pasado estivemos a puntiño, O sea, a ver, para mí, podemos telo feito con algún. Sí. Escoita, para min, se ganamos os 3 dos 4 que quedan, o sea, os 3 primeiros. E perdemos Guipúzcoa. Sí, xogadores mercenarios. Sacamos as pañoletas en blanco. Se ascendidos, se canta eso, joder. No, en Raxoi. Cando estén ali na bancada de Raxoi e Simón, jugadores mercenarios. Correcto. A ver, son igual que ti, co traballo. Mercenario? Sí, bastante mercenario. Podría ser. Bueno, deixounos tamén prácticamente o que o debut de Holder na casa.
Bueno, prácticamente no. O debut na casa e prácticamente o debut porque en Coruña non puido disfrutar de minutos. 10 minutos, 4 puntos, 1 de 2 en tiros de 2, 0 de 2 en triples e 2 de 4 en tiros libres. Estaba nervioso, Sí. Veías unha asistencia, unha recuperación, un pouco unha ansiedad pérdida. por meter, ¿no? Sentoulle bastante ben meter o tiro libre, porque fallou o primeiro e despois parece como que se liberou un pouco, algún bom movimento, pero é verdad que se come dúas chapas. Sí, como que Conste que a canasta de xogo que mete moi boa canasta. Sí, a ver, vese que ten básquet. Sí, pero bueno, pero creo que tampouco é un partido para xulgalo, entrou cun partido completamente roto e ainda así era o que tiña que, o sea, a el ben lle ben, pero aínda así lle deron palos por todos lados. E a min dame a sensación de que non está acostumado a este nivel. A este nivel físico. Bueno, de cara a ponderalo, creo que é moi cedo. Tamén nos preguntan, claro, que cal creemos que vai ser o papel de Tra, si realmente, claro, Trey, Antoñito. Claro, porque de feito en rolda de prensa bueno, que eso tamén o podemos falar logo. Sí. Don Diego Epifanio que Sergi Quintela está facendo como moitísimo traballo para axudar a Tra a integrarse no equipo. Pero claro, quero dicir, a min eso faime pensar. Non debería estar Sergi Quintela centrado en sí mesmo, en entrenar, que quedan 4 partidos. Ten todos os conceptos xa mamaos, entón está facendo traballo para eso. Bueno, o extra, que decir, extra tempo. Sí, extra laboral, ¿no? Para o que cobran, sí, joder. Claro, a ver, realmente o tema é que en 3 semanas de liga. É dicir, se non hai playoffs, que oxalá non os haya para o Obradoiro, e, bueno, pinta ben. Realmente a fichaxe de Holder chegou para apuntar a... Bueno, xa, pero o tema é que eu creo que é unha fichaxe preventiva. Si ti perdes en Coruña tes que ir a playoff, tes a un tipo que xa leva un mes integrado e o vas necesitar. Está claro. Ahora parece que se hai un pouco como que en día a fichaxe, porque dis tú, tal e como vimos o venres, tes outro partido o martes que non che dá tempo prácticamente a integralo máis porque descansas, viaxas a Burgos, claro, algo máis táctico que outra cousa. Hoxe entrenaron, mañan entrenaron pola mañan e marchan pola tarde. Exacto, e un quecemento martes, pero bueno, que non che dá moito tempo a iso. Depois si, tes 4 días no medio aí ata o partido co esto, pero bueno, que realmente vai chegar con adaptación para 2 semanas. 2-3 partidillos, como moito. Que por certo, para mí nos ven ben esta jornada entre semana. Que nos ven ben? Sí. Pois a mí non me gusta nada. Sabes por qué? Porque quedan 4 partidos, estamos nun momento de forma que canto antes sexa mellor. Sí, eu tamén. Que non se larga a liga. Fíxate para que creo que nos ven ben tamén, que creo que mentalmente non lle dá tampouco tempo a Leima a resetear. Tamén. Porque ves de 2 derrotas, estás te comendo a cabeza, volves, tes que xogar en 3 días con outro equipo que se xoga moito. Como está Menorca? Menorca está jodido. Está noveno ahora mesmo. Que dis? Dependendo de Zamora, que agora está xogando contra Melilla, en este momento que gravamos, si gaña Zamora, que non parece descabellado, estando décimo e levando 4 vitorias consecutivas, poríanse con 14-14 e Menorca con 15-13. E empatados tamén con Alicante, pero bueno, que parece que a última plaza de playoff vai estar entre Alicante, Menorca e Zamora. O sea, que Menorca ten que salir cos dentes así a morder. Ten que salir a morder. Parece moi difícil. Joder, Alicante, tío. Xa. Pero... O dimos como equipo de revelación ou escondido e ao final non, Bueno, a veces... A ver, as ligas ao final son moi longas. Os tiveron problemas. Sí. Quero dicir, por exemplo, Menorca, vaise Tat McFadden, de repente desaparece, que é un tipo que ao mellor estaba meténdoche canto. No, e xerando para espacios pos seus compañeiros, que eu creo que ao final... Alicante que se pirara tamén ao principio. O que está agora en Jordan Walker. Correcto, en Andreu, exacto. Sí. Increíble eso. O sea, hai xente que ten uns managers ou uns axentes que son a hostia, O sea, o tipo marcha para China a facer cartos e agora volve. E saltaste o paso previo de ascender e xa, acaba a tempada en ACB e a ver si soa a flauta e consigues un pouco de visibilidade e un contrato para o ano que ven. Total. Que ao final ter no currículo xogar en ACB, o sea, eso vende moito. Eso xa queda aí, sí. En China xa vendeu, que eso é evidente. Pois mira, realmente, que me parece unha loita bastante interesante, a de Zamora, Menorca e Alicante, os calendarios, claro, é que, de feito, Zamora ten un calendario moi favorable. Ten Cartagena, Cantabria, Oviedo, que o mellor sí que pode ser un partido moito máis complicado, que sí que se xoga máis. En caso fora, Oviedo. Fora. E despois xoganse na última xornada precisamente contra Alicante. O sea, Oviedo fora jodido, Claro, sí.
Pero bueno, o mellor chegan na penúltima, o mellor Oviedo teno xa o factor cancha, pois, bueno, hoxe perderon con esto. E despois Menorca ten a Leima e despois ten Ourense na casa, que en principio debería ser un partido máis asequible para eles, Guipúzcoa fora, que me parece un partido jodido, e Melilla na última, que o mellor se están xogando descenso, o sea, que tampouco teñen un calendario nada favorable. E Alicante ten na última ese duelo que falábamos contra Zamora, e despois quedanlle Palmer fora, que tamén se están xogando a vida, e Tizona, que se está xogando a vida, que son partidos un pouco trampa tamén. Entón, bueno, eu creo que Menorca ten que sair con todo, porque se pode atopar aí cun... Pode non chegar a entrar en playoff. Que che vai dicir? Desde logo non creo que escatimen de este partido non é darnos a liga, e sobre todo vendo que Leima anímicamente igual pode estar flechita para baixo, bueno, e que teñen que resetear, pero eu creo que nos ven ben esa xornada entre semanal, tamén. Precisamente vas xogar un pouco con ansiedade de Tizona, que eu creo que é o que hai que sair a intentar rematar ese partido o antes posible. Si se pode facer como contra o COP, sair super intensos, meterlles unha diferencia de 15 o antes posible e intentar xestionar eso. Sí, deixar que eles xoguen coa súa propia ansiedade, porque ao final dis, si teño que remontar contra un equipo que ven como un tiro, xogando cos teus propios fantasmas de poder descender, creo que é complicado. Estás metendo en Tizona nun problemilla. Está nun vergenal bastante gordo. 6 victorias agora, a unha de Cartagena, que tampouco lle gaña ninguén. Figui leva menos 9. Bueno, ten 9 victorias, pero está aí o tema, Figui non cae. Eu creo que non lles dá, porque vai estar entre Palmer, Tizona, Cartagena e Melilla. Sí, bueno, Melilla xa... Bueno, no, Melilla está ahora mesmo ganando ya a Zamora de 4 e Cartagena está ganando ya a Figui. O sea, que se poden poñer os dous con 7 e 8, que Tizona podría quedar último. Sí. Cuidado. E perder a falta de 4 xornadas na casa... Non sei que calendario teñen realmente, van pero... ter unha ansiedade. É o que che vou dicir. Eu creo que tens que intentar xogar con eso e ir a tope. Quédanlles un duelo en Melilla. Buah. E na casa último contra Cartagena. É que son duelos... Pois hai que ver esos partidos, O sea, directos, Sí. E despois teñen Alicante fora, que tampouco que se está xogando entrar en playoff. O sea, teñen un calendario que depende de eles mesmos. Pero jodido. Pero jodido. Pues son dos rivales directos e Alicante. Non tes a ningún rival destes que está un pouco en terra de ninguén, que son eses partidos propicios para rascar unha victoria entre comillas gratis. Cantabria ou un Ourense agora que non está. Entón, está claro que eles van sair con todo, pero non me gustaría estar na piel do seguidor de Tizón ahora mesmo, nin dos xogadores. Pareceme que teñen unha papeleta moi complicada e que van ter que xogar esos dous partidos a cara de can. Por eso un partido un pouco trampa para nós tamén, sí, hai que ter moitísimo cuidado. A mí pareceme probablemente non o máis jodido, pero con diferencia o máis trampa, o que podes mirar a clasificación e dicir, bueno, a ver, realmente o máis jodido é contra isto, eso está claro. Está clarísimo. Non teño claro. Eu sí. Eu creo que Guipúzcoa si chega xogando ese factor cancha, coño, un equipo que ven máis rodado que o Estu, sinceramente, hoxe certificaron xa que van a ser segundos, xa matemáticamente xa son entre os 9 primeiros. Vale. Pero queren chegar rodados a playoff. Que? O sea, xa, pero podes chegar rodados a playoff, podes chegar... Podenche disputar. Ao final teñen plantilla, tío. Sí, home, teñen plantilla, pero bueno, eu creo que están... Creo que están... Sí. Solo un día tonto de... Chegou. Sí, creo que fai 5 puntos, un tapón e algo máis. Quedou fora Silverio. Sí, está que raro. Pero igual por molestias ou que? Pode ser, non sei. Bueno. A verdade que vin 2 minutos do partido. Xa. A ver, eu creo que o tema de isto é que ahora mesmo tú en Riba empezas a mirar e dices, vale, interésame chegar rodados a playoff? Sí, xa están, eu creo que están xa engrasando un poquinho a máquina, físicamente xa se ve mellor, teñen menos baixas, queres demostrarte que podes competir a calquer equipo, perfecto, vas vir aquí, pero ao final vir sabendo que, primeiro, non te xogas nada, eso fai que vayas un par de puntiños de intensidade máis baixo que o rival. Mentalmente moi jodido, Mentalmente, tú dis, coño, voume tirar este balón dividido arriscándome a lesionarme ou facer un sobreesforzo que... E logo, agora mismo, quen queres en playoff? E esa é outra. Que o sea, salvando as diferencias, que sí que xogaban algo, pero non tanto, pois hai un pouco a Palencia. Claro. O que dixo... Ezcano, que non souberon saber da importancia, sentir que era unha final. É que eu creo que é complicado tú, primeiro,
darlle esa mensaxe aos xogadores, ¿no? De, mira, temos que ir a tope, cada balón como se fose o último, cando obra, eso xa che vai seguir por inercia. Quero dicir, porque tú realmente te estás dando conta de, buah, si chega o domingo e ganaches en Burgos, dis, penúltimo paso, a tope. Bueno, penúltimo ou último, dependendo dos resultados de Coruña antes, pero bueno, quero dicir, non, eso xa sabremos o domingo pola tarde. Podería ser o último, se Coruña perde un, e tú ganas os dous, está. Quero dicir, este domingo poderías chegar a ser campeón. Podería ser que o próximo podcast sexa de ACB, podría ser. É o máis probable? Non. Pero podría pasar. Eu creo que credes que Leima vai perder algún partido máis. Eu xa dixen antes, eu creo que sí. Pero na casa. Eu creo que non. Estos dous que quedan na casa son dous equipos que se xogan moito. Eu creo que vamos a ganar todos os dous. Eu creo que mínimo o van a apurar moito. Quer decir, creo que van ter un partido, un dos dous mínimo van a ter jodido. Non os vexo ganando de 20 a Menorca e a Guipúzcoa, ni de coña. Mentalmente, porque van ter dudas. Quer decir, eu creo que son dous equipos que che poden pelear o partido perfectamente, que están, sobre todo Guipúzcoa, está en bon nivel, e si onte foron capaces de tirar unha ventaxe de máis 19, esos fantasmas volven. O sea, non podes resetear tan rápido. Eu vin o partido, vin a primeira parte, cuidado, o sea, o Fuenla estaba sendo unha banda, non estaban xogando nada, non lles entraba nada, estaban xogando mal, tal, o Leima, o que leva facendo todo o ano, correr, tal, ben, pero logo entraronlle, notouse, apareceron as fantasmas, tío. Unha zona, bueno, é certo que na segunda parte baixaron moitísimo, e o terceiro cuarto é, o sea, 31, 18, 32, non sei como foi, pero teño aquí aberto, de feito. 32-18. Que foi unha barbaridade. Como cambiou o partido, así de repente. Foi... É que aí, o sea, o error claro é que Chichu foi un 32 puntos, tío. Aí tens que baixar o cu, tío. Sí, pero é verdad que Leima leva toda a tempada xogando a iso, a correr, a anotar máis que o rival e a intentar gañar por desgaste. Non 11-39 en triples, Tamén parecía a principio de temporada que Obra era un pouco eso, e agora cambiou. É que a sensación que teño ahora co Obra é que é un aprendeu equipo... a defender, tío. Sí, é un equipo moi completo. Quero dicir, ataca moi ben con uns automatismos moi bons. Tes 10 xogadores que poden asumir cada partido un rol protagonista de anotar, de defender, de cambiar o partido. Quero dicir, dá a sensación de ser un equipo. A ver, e despois defensivamente... O quinteto suplente entre comillas, a mellor defensa da Liga. Sí. Pero vamos, de calle. Sí. O sea, en intensidade, sí. Podes subir 3 marchas. Eu creo que como defensores é a mellor defensa da Liga. Pode ser, sí. No. A ver, é un luxo. Sergi Brito, Mannings, Anderson e Kravitz bueno, Kravitz. Pero Kravitz porque sabe moi ben fora. Sí, despois se lle rompen e van hacia dentro, non. Non vos pareceu que contra Coop saiu ben fora tamén dos Anxos? Sí. Un par de veces, pero bueno. Mellor do habitual. A ver, eu creo que estamos nese punto da tempada. Dulce. Sí, sai casi todo. Quero dicir, dá a sensación de velo cando lle pitan faltas, fixo posteos dos Anxos que nunca fixera. Sí. Tiras un peido e entra 2+1, sabes? Desto de, saco pola espalda dentro. O sea, estás en ese punto e despois eu creo que están todos moi comprometidos. Quero dicir, tamén non sei que non lo comentaba antes, que recórdame moito este equipo o que ascendeu hai 14 anos, que van todos a unha, hai moitísimos xogadores que poden ser protagonistas, creen no discurso que funciona. Claro, creen no discurso do adestrador, remas todos nunha mesma dirección e ao final é eso. Tú, se ves que tes 3 compañeiros que se están deixando todo en defensa, tú activaste. E eu creo que eso... Claro, porque ti non queres ser menos, obviamente. E eu creo que eso atopou Obra. E ahora mesmo tes un equilibrio moi bo en ataque e en defensa. Entón, é moi complicado lidiar con eso. E sobre todo que o que lle pasou a Leima durante moitos partidos, que eu creo que moitos equipos saían contra a Leima dicindo, non son... Vaya pisonadora. Sí, non son da miña liga, en canto me rompen o partido, deixome ir. Creo que Obra ahora está nese punto da tempada. Pois... Chega un momento, verdad? Sí. Tizona. Que dure 4 partidos e listo, tío. Tizona. Que dure 3. Que son 3 semanas, simplemente. Que dure 3 e xa está. Eu que non quero son máis sustos. Non quero sustos. Quero estar tranquilo, ter o corazón tranquilo. Entón non podes ver o Leima Menorca o mércores. Sí que vou ver. Sí, porque depende do fin de semana. Do fin de semana, que é complicada. É que a quen se lle ocurre, me cago na leche. Non hai que ter amigos, No. Pero bueno.
para que non o saiba, David, non se pode dicir. Cabe a posibilidad de que non poida acudir. Non, estaba feito que non iba a ir ao partido de estudantes, eu me organizara así. Pero claro, eu estaba como moi tranquilo. Estúpido laburo. Cabanche, tío. Pois nada, bueno, cancelar vuelos. Creo que hai que dicir un par de cousas máis do partido desta semana, e é que vimos máis de 5.900 aficionados en SAR coa grada supletoria. E moi bo ambiente, a verdad. E iso que o partido ao final é un pouco descafeinado e o terceiro cuarto costa un pouco máis, pero bueno, creo que moi ben os últimos minutos, que incluso xa co partido máis 35 se volve a coller como un pouco de cara aos seguintes partidos, ¿no? E creo que quizás o que hai que conseguir primeiro, creo que vai volver a pasar o partido contra isto. A min sorprendeume que un venres foran casi 6.000 persoas. É unha locura, a ver, porque a xente sabe cousas igual que Epifanio. Sí, apetece estar no ambiente cando estás nese punto tan festivo, ¿no? Tan ese presentimento de que hai algo aí erótico, inevitable, ¿no? Un pouco. Es inevitable. E creo que hai que conseguir encher contra Estudiantes e contra Guipúzcoa. De feito xa están as entradas para Estudiantes, para abonados, sí. Para abonados, así que vengan. E hai que conseguir que sexan 6.000 gorxas, e sí que contra Estudiantes ten que apretarse todo o partido, porque eu creo que se non, é dicir, se chegamos a Estudiantes tendo ganado contra Burgos, é literalmente un partido de gañar e mandar unha mensaxe e dicir, está casi, e están todos detrás miña jaleando, comunión perfecta entre aficionado e equipo. Estáse vendo moitísima xente, comentaban, que gusto ver nenos coa camiseta de Obra pola rúa un día que non hai partido. Eu estou vendo un mogollón de xente con roupa, cos sudadoiros, non a ti, que estou farto de verte. Estou farto de verte. Por aí. Pero vimos un rapaz un chaval que, é certo, coa cami de Obra en Tarasca. Sí. E onte non xogaba Obra, no, é certo. Curioso. Increíble. Moi ben. Además, coa blanca deste ano, sin mangas. Moi ben. Bo look. E hai que dicir tamén da roda de partido, o sea, a roda de prensa post-partido de Epi, que fai unha mención dedicándolle o partido a Junio, a Goran e a Sergi, que di que, claro, esta semana el non puido estar por motivos persoais e tal, e que quería, pues, dicir que non tiveron unha boa semana, que lle dedicaban isto, bueno, pues un pouco por toda a movida que houve despois do partido con Coruña. Moi ben, creo que o discurso que tiña que dar, ¿no? Pechando filas. Que era o momento de dar, porque hubo moitas críticas de por que se volve a falar disto agora, porque non puido facelo antes, que decir, Epi tuvo esa tal e dixo, bueno, claro, de feito creo que non puiden eu estar esta semana arroupando, se me apeteceme dicilo ahora, que decir, xa está, foi o motivo, entendo. E ao final, bueno, pues supoño que tampouco queres dar esas declaracións pre-partido, ¿no? Porque parece que estás como menospreciando o derbi, ¿no? E eu creo que é moito mellor dicilo unha vez rematado o partido, non estás condicionando nada. Unha falta de respeto para o Ourense tamén. Sí, xusto, eu creo que está perfecto dicilo post-partido. Sí, coa victoria, ademais, o que se fai é como ofrecerles a victoria a eles, non? Sí, focalizar un pouco en eles, de dicir, oye, estamos con vos a tope e eso. E moi ben tamén a comunión cos aficionados do COP. A verdade, eu con todos que coincidín, moi ben. Bueno, a ver, porque hai moita xente que vive aquí e tal. Sí, pero bueno, quer dicir que podía ser tal, non? A verdade que é un ambiente moi bo de básquet e erótico festivo. Sí, foi unha pena que dicir, a min é unha pena que se queden eles con esta sensación, primeiro de partido e segundo de final de tempada, porque empezaron moi ben, foron un equipo que creo que 2-3 partidos na casa que se atragantaron contra os rivais que tiñan que ter sacado, lles destrozou un pouco a tempada e as miras, ¿no? Mentalmente eles desconectaron totalmente. Sí. O sea, da sensación de estar de vacacións. De feito, Moncho dicía que se lle está facendo a longa temporada. Sí, eu creo que agora empezar a pensar un pouco no proxecto do ano que ven, quen vai a quedarse e intentar. Eu creo que teñen mimbres, quero dicir, teñen varios xogadores da casa que a mí me parecen. O ano pasado empezaron ainda mellor, Sí, o ano pasado empezaron líderes, empezaron con Diogo. Con Diogo, 4 vitorias, creo que Diogo, empezaron. Rafa Lisboa. Sí, que aí sigue. Sí. Aí sigue. Non o vin ben a Rafa Lisboa. No. Creo que un xogador moi irregular. No, pero estaba últimamente ben, Sí. Foi este partido. Creo que é un pouco irregular, pero a min, bueno, pareceme que teñen dous xogadores de futuro moi interesantes, como Martín Fernández e Seixas. No, Isaac Vázquez.
que eu creo que pode dar un base interesante. Si Seixas só nos pintou a cara a Ourense e desapareceu. Bueno, onte 3 puntos, 3 rebotes, 3 de valoración. Bastante ben, Moi ben, correcto, en 15 minutos. E nada, iso. Hai que dicir tamén do partido de Leima, que eu creo que é algo que xa puxemos por Twitter e que evidentemente, máis alá de se a canastra do final, porque, bueno, dicir que Fuenlabrada ganou de 1 cun último tiro de Joe Cremo, que toca tabla e aro, e no palmeo de Guillem Joe entra, e os árbitros din que non é en tempo. Hai que dicir que en directo podía dar a sensación de ser dentro, despois hai varias imaxes que se ve milimétrico, vamos, quero dicir, estamos falando dunha cousa de unha centésima ou unha décima de segundo máximo, que é moi xusta. A mí pareceme que é fora, quero dicir, hai un par de imaxes que si dá a sensación de ser fora, pero é destas de ver a cámara lenta, frame por frame, e que é complicada de arbitrar con instant replay. Pois imagínate, ou seja, imagínate tomar unha decisión azarosa. O que se parece ao momento. Claro, pero é triste que en 2026 nunha liga que move tanta pasta como esta e que ten o nivel que ten, que non poidas... Ao final é baloncesto profesional. Joder, claro. Quer dizer, non é nos xogando liga universitaria. Estamos falando de algo que ten cámaras, que pagas un servicio que non é barato por ver as retransmisións e que non sexan capaces nin de unha cousa que en principio deberá ser tan evidente, porque non estamos falando de algo interpretativo. O tempo, vale, que esta é moi xusta e é complicada de arbitrar, que incluso creo que sería complicada de facer con instant replay, pero que ao mellor nos estamos equivocando por 4 décimas, que podría pasar, e non ter e xogarte un ascenso ou un descenso por iso pareceme heavy. O sea, creo que ao final dame a sensación de que porque temos esa imaxe parece ser, ou dá a sensación de que é fora de tempo, non? Os árbitros, bueno, tomaron a decisión de tardaron. Seguramente non estaban os tres de acordo. No, pero tomaron a decisión de non dala, pero se fose o contrario, o pifostio que se pode montar. Sabes que si se ve claramente que é dentro... A ver, o pifostio montouse igualmente, quer decir, é o que hai. E é o lóxico, porque acabas tomando unha decisión moi xusta, pero imagínate que non é tan xusta e que te equivocas, que pode pasar. Claro, a eso me refiro. Claro, é que podría pasar, porque esta creo que sinceramente tal de e como foi da xustada, eu creo que se ti a das por boa non pasa nada, é dicir, non me parece un error groseiro dos árbitros neste caso. Non, para nada. Pero bueno, sí que se monta un bifostio, porque ao final dices, joder, algo que por tecnoloxía eu podo parar unha pantalla no ordenador, sacar unha foto, coño, eso deberían poder facelo eles. Quer dizer, non estamos falando de que teñas 100.000 cámaras para valorar unha agresión que ao mellor non podes estar, vale, pois entendo que non tes os mesmos medios que a ACB. Pero bueno, estamos falando de algo un poquinho sangrante, ¿no? Cantos tiros hai en ACB? Como 6 ou 8, non? Non sei cantas cámaras hai. Non sei exactamente, hai bastantes, pero bueno, quer decir, igual que no fútbol non profesional, vale? Quer decir, en primeira ref, segunda hai VAR. Sí, en primeira ref, ahora teñen este VAR a demanda, como un pouco o que era o ollo do halcón de tenis, coas cámaras que teñen, que son as da Liga Plus. Quer decir, creo que aquí, para unha cousa tan obxectiva como se algo está dentro, fora de tempo, está forísima de lugar que tomes unha decisión que encima se ve que non están convencidos, e é lógico que non estén convencidos, pero tendo a posibilidade de axudarte de tecnoloxía, claro, para eso deberías ter un servicio que non fora lamentable, porque é verdade que tú imagínate que non atopas un tiro de cámara que se vexa ben, bochornoso, porque non podes facer uns partidos e noutros non, pero creo que coa cantidad de pasta que se move hai que facelo, e eu entendo que onte desde Fuenlabrada ou desde Coruña, ou nós que estábamos de por medio, ou os equipos que compitan con Fuenlabrada, coño, que estés indignado. Sí, completamente. E ao final, pois, oye, parece que toma unha decisión correcta, pero, bueno, podría ser que non. Podrían ter pasado que non, basicamente, ainda que haya xente que vexa tamén meigas donde non as hai, unha persecución arbitral e arbitraxes civilinos e bueno, e mil cosas, autopistas de 4 carriles e mil cosas, espectacular, sucursal. En fin. E agora, xa falamos un pouco das contas, ¿no? Para ese ascenso directo de ten que perder un Leima e ganarte 2 ou ganarte 3. En fin, simples. Bueno, ou se Leima perde máis, xa falaríamos de outro escenario, pero parece improbable. Desplazamentos a Burgos e a Cantabria. E xa non falo só de Pecho 3, pero coñecemos xente que vai ir a Burgos. Cantabria parece
moi de manual. Si se pode ascender aí, Ponte de Maio, eu creo que vai haber moita xente que queira ir. Sí, as entradas as están comprando xusto detrás do banquillo do Obra. Vale, informarme. Creo, si, vin unha imaxe por Twitter, creo que foron Obrallas. Xa están a venta, sí. Xa estaban abertas hai unha semana. Sí. Que pronto, A ver, realmente a Cantabria son 4 horas. Sí, a ver, moi pouca excusa. Factible, sí. Sábado podes incluso ir e volver se te queres plantear un pouco a cafrada, chegas aquí a unha da mañá. O sea, un é festivo, venres é festivo, te podes ir o venres. Sí. Pero bueno. É que o plan xa vos lo dixen. Eu non podo. Non podes. Ir o venres non. Bueno, tiño o sábado e xa mo vin po venres, que xa vou facendo arrancadiña, pero de aí non o vou dar sacado. Bueno, algo é algo. Sí, correcto. Pero poder ver cachupín aí en Gijón. Eu seguramente farei unha mala gestión do asunto, irei o sábado tamén. Bueno, habrá que ver. Mala gestión. Eu creo que hai que martes de casino. O viernes. Eu creo que hai que agardar tamén a ver que pasa esta semana. Sí. Semana clave. Moi clave. Sí. Moi clave. E podemos estar falando de outras cousas. A seguinte vez que gravemos. Mira como estou xa. Mima, toma un café. No, xustamente un café non podo tomar. Sí, calma os nervios. Sí. Estás deprivando? Sí. De café. Out of coffee. Bueno, eso, sabemos que hai xente que vai ir a Burgos, o sea, que se alguén se quere animar que nos fale, poñémonos en contacto e molaba tamén que a xente quedase para ver o partido o martes, que puxeran, pois igual que puxeron o derbi na Galiciana ou así, en varios bares, estaría ben que o clube tamén pois dixera, oye, en tales bares se vai a ver, porque eu creo que estamos vendo movimento. Sí, está vendo cousiñas, ¿no? Que estamos picorcito. Sí. E a afección está conectando e está vendo ese gusanillo, ¿no? Polo Obradoiro. E Cantabria, eu creo que si ao final nos xogamos a ascender aí, vai haber moita xente. O sea que, nada, iremos informando. Xogador máis eléctrico desta semana, chicos. Barrueta. Sí. Bueno, papi. Apagón, minga. Sentoulle ben a polémica. Sempre. Este tipo sentalle ben. Fíxate que me fixo bastante gracia que Epi mencionase a Huskic e a Quintela, pero Barrueta foi en plan, a él sentoulle ben. Era o que necesitaba. E aparte, estuvo cumpre, moi eléctrico. Para motivarse, sí. Dios mío. Increíble. E o apagón? Ninguén. Trey, por decir alguén. No, pobre chaval. No, hai que decir. Se non, quen dis? Anderson. No, tampouco. Creo que fixo un bo partido. Por eso. Porque non hai ninguén. É que non hai ninguén. Castigado por bo partido. Non vou meter a Antoñito, porque era o seu primeiro partido, 10 minutos, non o fixo tan mal. Non fixo tan mal. Non, vou meter a Kravic. Por qué? Porque hubo un momento que estaba subindo a pelota él e todos estábamos esperando que fixera un reverso e entrase a canastra e pasou. Nada, cortar. Sí, o sea, non vale como un. Ao final vai ter que xogar máis holder. Sí. Hai que quitar minutos a Kravic. Bueno, e podemos deixar xa de momento coa túa canción desta semana, David. Sí, bueno, tivemos xente que, claro, a ver, bueno, primeiro o último episodio escoitouse, creemos que despois de, bueno, a ver, hai episodios aquí claves neste podcast. Un dos episodios claves é o do descenso, que se escoitou unha barbaridade. Queremos que, de feito, sabes onde en estatísticas nos pon escoitado 8 persoas desde Vietnam? Pois se puidéramos filtrar en vez de por país, por comunidade ou por cidade, veríamos que ese de descenso se escoitou en Palencia máis que en Santiago casi. Xusto. Eu creo que... O de descenso... o de ACB? O de ACB, o de descenso tamén escoitouse unha barbaridade. E o do ano pasado, de cando perdimos en playoff... 740. É unha barbaridade. Solo en YouTube. O sea, para nós é unha barbaridade que nunca pensamos ter algo que escoitasen 800.000 persoas. 800.000? 800. Joder. Ojalá. 800-1.000 persoas. Bueno. Vale. Isto é café para moi cafeteros, 1.000 seguidores en Twitter. 1.600. Recuperamos un, porque onte perdéramos un. Alguén non lle gustou que puxéramos o de que ojalá haya instant replay. No, nada. Non me gusta a justicia. Pero bueno, o primeiro dar as gracias. Sí.
por apoio, por todo isto. Máis de 400 reproduccións en YouTube, máis de 400 en Spotify, xa non contamos outras plataformas na que tamén está, pero é unha barbaridade. Para nós é unha barbaridade. Para nós. É hostia, tío. Sí. Moito obrigado a todos voses. Empezamos de broma, fixéronos bullying. Fixéronos bullying moitas veces. Quen cojones os va a escuchar? Literal, Mil que bueno, prepararemos algo para a final de temporada. Ascendamos ou non? Home, sí, a ver, claro. Bueno, claro, houve xente que escoitou por primeira vez o podcast en Spotify e dicía que es farades da canción, pero non sou a canción, sonou es rec trompetero. Buenos días, Pero, claro, a ver, é que a realidade é que non nos deixan poñer música en Spotify, entonces por o que se escoitades en Spotify, pois non vas ter música. Sinto moito. Vou poñer un grupo que se chama Simat, bueno, é unha chica, de feito. Simat. Bueno, todo xunto, Como Sirat, Cemat. Como Sirat. Cortar. Gústame moito o grupo, estivo o grupo que non sei se ela solo. Estivo nominado ao mellor grupo ou banda indie nos premios Brit Awards, que son os premios de música independiente inglesa, que son como así o estándar, digamos, de sabemos que todo Britpop e todas esas rollos venen de aí. A mí molame moito, vai ao Paredes de Coura, obviamente, por eso coñezo. No, pero tamén vai a outros festivales en Inglaterra. No, en España non sei se vai ao BBK. Creo que no, pero o Primavera ou algún creo que no, pero sí que vai. Sí que vai. Sí, a BBK. Bueno, a canción que vou poñer, que me gusta moito, e logo non vou decir nada máis que a xente interprete. Chámase When a Good Man Cries. I waited for love with a cricket bat. I got what I want and a kick that flies. You know what I'm like, you don't deserve it. Veruca thought that just desserts. She kept it out to show the world, and now it's sad like a mother. What do you do when a good man cries? And do the work to keep him up at night. How could you do what you said you wouldn't do, like all the other guys? How do you act when the daddy's not home? Door in vain if the door's closed. And all that you say doesn't matter, 'cause you're pushing what you shouldn't hold. Por quen vai eso, David? Non vou dicir que a xente interprete o que quere interpretar. Supoño que por min. Bueno, dicir tamén que para todos os que escoitedes en Spotify, o meu objetivo de aquí a final de tempada vai ser volver a actualizar a playlist con todas as cancións que puxemos este ano, que volveré a deixar o link en Twitter e en Instagram para aqueles que non baixen en este 20% de persoas que saltan estes 2 minutos, pois para todos aqueles fanáticos de Rec Sexy ou da música que recomendemos, pois aí estará. Que, por certo, teño que poñer Rec Sexy tamén. Sí, por favor. Hai que conseguir, hai que subilo. Hai un vídeo en YouTube de 2 horas ou 14 horas de... Quedamos un día para velo. O día do ascenso. Solo poñemos iso. Sabes que desde que puxemos os Rec Sexy non hai derrotas da obra? É verdade, Pois mira, preguntámonos outro día que manías tedes. Gustoume moito esta pregunta, como foi? Que bufas. Pero vamos facer non facemos rajadoiro. Sí, ahora facemos. Bueno, pero primeiro manías. Sí. Veña. Porque apeteceume ahora aí, vamos a cambiar dinámica. Rajadoiro jodido este, Que? Rajadoiro jodido. No, é fácil, moi fácil. Sí. Ahora lle dou unha volta. Que manías temos para, o sea, como que tics ou tocs temos para ver os partidos da obra ou cosas que creamos que manías nosas que axudan a que o equipo gañe. E contanoslo unha persoa que di que boísima esta. Que empezou a ver desde o partido do Ourense dende aí
que cadrou que viu o seguinte partido en vez de velo na tele, viu uno no móvil, desde entón ve todos os partidos no móvil en vez de na tele e só ganamos. Madre mía, increíble. Eso é espectacular. Que siga vendo o partido no móvil. Sí. E en ACB si chegamos tamén. Incluso regalamos un Nokia canto máis pequeno para chegar a Euroliga. En blanco e negro con píxeles. Anula mufa, O tío en plan, oye, quedas a ver o partido do ascenso? No. Así con os cascos de cable. Full focus, Pois e no baño, sentado. Eu non suelo ter, mira que así como xogador de tenis un suele ter moito tipo destas cousas, xogando tenis e que teño, aquí non suelo ter moitísimo toc, pero hai dúas cousas. Cando vexo na casa teño que estar sentado no chan, non podo estar no sofá. Bueno, xa me parece. Como o máis preto posible da tele, vale? E de feito durmes en meu cu. O sea, fila 1 ou fila 2 do cine, basicamente. Eso é. E logo, dende que foi? Dende Palencia, dende que gañamos a Palencia, vale. Estou indo sempre coa mesma camiseta. Buah. Os partidos. É a que pongo o meu nome, que me regalachedes vos, de fai 30 anos. 2 tempadas. Levachela tamén a Ourense? Sí, 2. No. A Ourense aquí? No, Ourense ali. No. E a do ano do descenso, non? A do ano do descenso, non? Sí, a ano do descenso. Pois bueno, eso. A segunda dese ano, sí. Joder, que é un recordo bonito. É dicir, eu creo que ese descenso... No, falámoslo outro día, ¿no? Que é dicir, se ao final todo se dá ben, vale, toquemos madeira, pero eu creo que ese descenso puido vir ben. O sea, a nivel de facer obradorismo parece que sí. Sí, un pouco de reseteo, facer as cousas un pouco distintas, reconectar con xente nova. Eu creo que e sobre todo volver a ter metemos máis xente agora que cando estábamos en ACB. E eu creo que volver a ter ese pulo de non estar acostumado a dar por feito que eres ACB e que, bueno, porque o noso sino é intentar salvarnos e que se dá por feito, ¿no? E eu creo que un paso por tan duro como foi o ano pasado, tan divertido como foi este ano, pode espolear moito a afección. E eu creo que eso nos pode vir moi ben, a verdad. Pero vos non tedes manías? Non, é a única manía que teño ahora é que cando gravamos facemos o Illuminati. Eu, fora de eso, a verdad é que non adoito ter. Cambio de camisetas. Eu non digo nada, tío. Podo ver o partido nun sitio ou no outro. Eu sou moi toc, tío. O sea, para algunhas cousas é como, e agora teño que ir sempre cosa camiseta, non pode ser outra, ata final de tempada. Bueno, eu non teño nada, tío, tampouco. No, eu en xeral non adoito ser así en casi nada, Quer dicir, máis a de que me gusta cando compito escoitar X cancións antes de competir, porque como que sai un pouco máis activado. Fora deso, e como aquí non compito, eu pois tampouco. Eu poríalle esa playlist a eles. Fin. Pollito pío. El pollito pío, efectivamente. Bueno, e ahora sí, vamos co rajadoiro desta semana. Moi fácil, sí. Diste? Insta replay. Non ter Insta replay. Vale, sí. Vale. Moi bo. Not classic, Not classic, Messi. Pero creo que é clave. O sea, sí, creo que eu levo pedindo dende que entramos en cousas que non entendo, e creo que é importante. Igual que o ano pasado, cando gañamos en Tizona, e que meteu Barcelo, que a priori eu creo que esa ganasta estaba fora de tempo. Pode ser, tampouco serviu de nada. No, é certo, pero bueno, quero decir, pero son este tipo de cousas. Só de joder alguén que perdeu o factor cancha, sí. Que lleveu ben. Pues ao final sí. Que ganastaza conste, Sí, burrada. Vale, Instant Replay, eu vou dicir non é cousa miña, suxerironlo por Twitter e vou recoller o cable. Carlos Miranda, redactor de La Opinión Coruña, por acordarse de quen non debe no momento que non debe. No momento no que non debe, porque hai un artigo despois do partido de Leima, crueldad máxima en el desastre del Leima. Los colegiados escamotean una canasta legal sobre a bocina Guillem Jou. Bueno, ten mellor vista que todo o mundo, está claro, eso va a empezar. E despois, tú podes falar do partido de Leima, podes falar do Instant Replay, pareceme correcto, hasta aí está moi ben, pero en negrita aparece, por mucho que Obradoiro sea mucho Obradoiro, y que el Básquet Coruña haya empezado a jugar en otras pistas, lo primero tarea es doblegar al contrincante que tiene delante. Creo que non é necesario, por mucho que Obradoiro, e despois como deixando a entender que hai cosas, ¿no? Que se escapan al control tal. Quer decir, cando vas con unha derrota en 1000 xornadas non te acordas de nada.
E en canto saen as cousas un pouco mal, de repente hai cousas raras. Non venga nada eso. Eso non é un artículo, non é un artículo dun periódico, un artículo de opinión que poderíamos firmar nós. Claro, pero tú eso, se pos no teu blog, claro. Escribes tú no teu, bueno, ou faz tú un vídeo de YouTube ou un podcast que non tes a ninguén que lle ten que dar o botón de enviar, revisar e dicir, isto está correcto, está guai. Creo que nun medio de opinión independente, genial, nun periódico non procede. Creo que o hooliganismo está moi ben para xente como nós. O sea, barra de bar. Non che vendo un periódico, son barra de bar. Entonces, para mí, Carlos Miranda. Vale. Sí. Simón? Estamos no clásica, é a tua especialidade. Pois non é moito máis, a verdade, Moncho López. Por non ter adestrado obra. Encántame como fala. Vai acabar facelo, Eu creo que ten ganas. A ver, cando fagamos ascensor, e o ano que ven descendamos. Firmamos. Firmamos Moncho López. No. A ver, non hai mellor adestrador para Lep que Epi. Pero a mí Moncho, aparte que me parece un moi bo adestrador. É bo tipo, tío. Sí, creo que é un tipo que fala moi llano. De que me caería ben, moi ben. Sí, eu coa superficialidade coa que coñecemos, a min caime moi ben, sempre me gustou como adestrador e eu creo que esas rodas de prensa serían fantasía. O sea, despois da que solta outro día fora de casa, sin que che fagan preguntas, cuidado, pode dar moito show. Sí. E é moi bo adestrador, galego, eu creo que pode encaixar bastante. Bueno, pois pues nada, perfecto. Moncho López por non ter adestrado non porque queiramos rajar del, lógicamente. Moi ben, sección Foro CB, Simón, hoxe traballaches, non traballaches? Teño a de José solo. Bueno, pues venga, podes ler. Bueno, é gracioso que falamos antes de todo durante o partido contra Fuenla de Coruña, que a xente tiendo pestes contra Fuenla. Absolutamente desquiciados na primeira parte de... Fora CB desquiciados. Non o leo, porque non teño, a verdade que non me dá cabeza para tantas cousas xa. Ás veces o leo, despois do partido de Coruña, así que... De feito, vou non ler moi rápido porque me fixo moitísima gracia. Nada, Obre Coruña estamos a un nivel muy superior al resto. Quedan 4 partidos para hacer una segunda vuelta inmaculada. Parece que no. Pues otro día más en el que un equipo de mitad de tabla no mete contra Coruña ni un cuarto de lo que metieron contra nosotros. Vaya forma de poner el culo. Menos mal que ahora solo dependemos de nosotros mismos porque es increíble esto. O nivel físico de Fuenlabrada é moi baixo. Atrás son moi fuleros. E despois empeza a reacción e de repente xa é como ollo que non colapse Leima e cambian, ciclan totalmente e non sei que non a mí me flipa, tío, porque no día do partido eu non sei que foi Palencia ou algo, na casa a xente escribe no foro mentre estaba no partido. É unha barbaridade, tío. Durante o partido escriben, sí. O sea, me parece se vas ver o partido e non tes con quen comentar, o mellor é, sabes, nos tempos mortos. Eu, por exemplo, adoito mirar outros resultados ou ver Twitter cando non estou con vos. Cando me teño que sentar no meu sitio, pois adoito facer eso. Pois habrá xente que vaya ao foro. A ver que comentou. A ver que se comenta. Claro, sí. E xa está. Bueno, de José logo. Por favor. O que mandou José. Bueno, de Balligby o algo así. Lo dicho, se acabó la temporada. Ascensos, Obra y Palencia. Un consejo a todos los equipos LEF que no estén sintonizando: no contratéis entrenadores calvos. Increíble, bravo. O único positivo de contratar un adestrador calvo é poder chamarlle o noso calvo. O noso calvo. Fin. Sempre foi o noso calvo. Hai que decir que anulamos Mufa, Sí, obvio. No. Quedan 4. Quedan 4. 3. Quedan 4. Para mí, 3. Realmente quedan 3. Quedan 3. Despois queda un cuarto un pouco que xa veremos. Ojalá chegamos aí sin xogar nada. Moi ben. Faltan máis preguntas. Sí, vamos alá. Fago unha roda rápida de preguntas porque a verdade que a xente increíble, Canta xente nos respondeu en 1 hora e media antes de empezar a gravar. Increíble. Venga, vou vos lendo. Bueno, isto xa está. Solo Tizona, estou harto de vosotros. Xa sei quen foi ese. É Baquixa. No, isto David prohibiu, xa é a segunda semana que nos preguntan, pero vamos anotando en ruegos e preguntas jugadores que quedarán en ACB. Non toca. Aparte que me parece un tema moi peliagudo que poder saber. Daremos a nosa opinión. Cando vamos facer iso? No último episodio
no último final. Con moitísima calma. Pero un día con calma. 4 horas de pecho 3. Sí, algo así. Se subimos, podemos hacerlo, sí. 24 horas, como retos de xente que a correr unha cinta de correr e nos 24 horas grabando. Buah, chaval, hai que beber auga, Sí, outras cosas. É unha cinta de correr, igual acordadevos cando cada vez que había un clásico, Punto Pelota ou Chiringuito, esta mierda facían 24 horas? En serio? Non me acordo. Que dis? Non, verdade, desquiciados. En serio. Cada vez que fixeron un par de anos, Madre mía. Burrada, estaban, aparte subían vídeos a redes en plan, y empiezan con las bebidas energéticas, y veías así de pidiendo Red Bulls, cosas así. En plan, a ver, el Chiringuito, estarán tomando cocaína, ¿sabes? Que esto de Red Bulls, no me jodas. ¿Coca qué? Sí. Xa dicía Eric Clapton. Xusto. Bueno, esto é que este tema non o puedo comentar. A ver. É unha foto de un adestrador e desta cara. Claro, non podo comentar. Non facemos comentarios, non toca tampouco. Nada. Era legal a canastra. Remontou un -15 Raúl tirando triples desde un microbús. Son os poderes fácticos do obra. Sí. Creo que además todo, O sea, sabes estas míticas montajes. A mezcla, legal a canastra, pregunta seria, e logo e despois como triples desde un microbús. A ver, tú sabes estos vídeos que se cortan para facer anuncios, que de repente ves como alguén tira, ese tiro vai terrible e entra limpio. Pois eso é o mesmo. Os tiros que tiraba Fuenla non iban dentro, pero estaba desde outro Raúl en plan, pa. A segunda, É como máis ou menos o vídeo que fixemos para Correo. Sí, xusto. É que o fixemos así. Só que nós as metíamos todas limpas, pero quedaba mellor así. Increíble. Espectacular, cero estafa por a nosa parte. Bien, mensaxe de entrecomillado de Arsenio Iglesias. Cuidado con la fiesta que nos la quitan de los fuciños. Solo Tizona. Quedan 3. Solo Tizona. 4. Bueno, da deriva que estamos a tomar, perdendo parte da afición a humildade, ao final vai ser certo. Creo que é o de sempre. Ruido de 3-4 idiotas en redes sociais fai moito máis. Igual que pasa en Coruña, igual que pasa en Palencia, e despois ves que tú vas a calquera pabillón e en xeral o trato que tes con todo o mundo é caralludo. O sea, eu creo que é o de sempre. Faise máis ruido porque evidentemente dá a casualidade de que desde o partido contra Leima hai moitísimas máis interaccións de un lado e do outro. A non ser unha barbaridade en Twitter, é unha cousa. Sí. O sea, si o estamos notando nós, que somos uns mortos de fame. Que somos uns mortos de fame. Presidiarios, fracasados e uns peseteros, porque sempre andamos pedindo cartos a ver se compramos Estrella, a ver se unha puta vez Estrella paga. Pero a auga. Se fora Estrella non pasaba nada. Non, porque a bebíamos. Porque dicíamos Estrella está tan boa que a vou lamber da mesa, pero sendo agua non lle botas a lingua por agua. Efectivamente, é gratis a auga. Sendo nós todo iso, igualmente, e sin ternos metido en nada de polémicas, que nos estamos portando moi ben, creo, últimamente. Creo que sí. Demasiado ben, de feito diría. De feito dixéronos que fomos moi políticamente correctos. Estou farto de nós. Cojones. Con todo iso, estamos notando tibios. Sí. Barriguita llena. Eso me encantó. Así, suaves como la seda. Onda alcalina, Efectivamente. Onda alcalina da felicidade. Sendo nós todo iso, notamos unha barbaridade, o aumento de visualizacións, de interaccións e todo isto. Ves as redes do clube, igual, ves as redes de Leima tamén. É dicir, estás xerando ahora unha dinámica na que evidentemente hai máis roces, hai máis troles, hai un pouco de todo. Creo que non é que se perderá a humildade, que ao final, pues, dentro da mofa de Raúl está metendo triples desde un microbús, sí, pero eso non é non ser humildes, eso é telo entrenando toda a semana tirando desde un microbús, está bien. Entrena máis el que Kravitz de tiros libres. Sí, eso sí. E que Mikovic. Claro, din tamén que nos odian. Mikovic mete un triple onte que os mete en partido. Sí. No, triple sí, pero tiros libres. No, tiros libres non sabemos, non tirou aínda, creo. De feito, Mikovic onte intentou falar con Eduardo Pascual para ver se o pedía fichar para Fuenlabrada, porque viu que Fuenlabrada meteu 5-16 en tiros libres e dixo, this is my team. Sí. Tiros libres, sabes canto leva de tiros libres? 0 de 0. Non tirou. É que pánico. Non saben facer o Hakamico, No, Hakamico. 21% en tiros de 3. Canto? 21%. 3 de 14. Flojito, Tiro 14 xa.
pico icho. Sí, entonces, Se tiró 14 en 3 partidos. No, en 2. En 3. 3, ¿no? 3, sí. Cantabria... No, 4. No, 3. Cantabria, Obre y Fuenla. Non chega con 2 partidos a nos. Creo que no. Pode ser. Yo creo que chega en Cantabria. Bueno, aquí dan las gracias a Diego Epifanio por este día soleado en Compostela. Buah, fai un sol do carallo. Ese foi Guillermo. No. Josu. Pregunta, creo que xa dixemos, pero está hecho ou preferís ser cautos? Cautos. Ainda que Carlos non te cantouse un pouco, puxos que sí, joder, que vamos a ascender. A ver, é o meu desexo e creo que vai pasar. Non está feito. No. Pero Tizona. O sea, ahora empeza a ser máis probable que sí. sí. Pero Si tivera que xogarme todos os meus aforros, xogábamos a que sí e non a que non. Claro, porcentaxe. Si tienes que elegir, Porcentaxe podemos dar. No. De ascender directos. No, ando lo bufa, no. Di de ascender a secas. Porque se tes unha segunda oportunidade, no peor dos casos, indo como terceiro xa. Ou diría de ascender. Sí. Non vou dicir no, tío. A ver, É que vou dicir un número moi alto, non quero, tío. é bueno dicir, a min agora mesmo 85-90, tío. que subiu eu antes desta semana. No. Sí. De ascender, sí. Antes era un 70 igual. Para min 80-85. Eu a dicir 80. Eu a día de hoxe de subir directos vexo un 95. Fácil. 90, Non vexo moitos escenarios. Unha de cada 20 veces pode pasar cousas, pero creo que o máis normal é que non perdamos 2 partidos. Xa, obviando... Perdimos 3 en toda a temporada. Claro. Sería unha hecatombe, E vamos a xogar 2 partidos contra equipos que non se xogan a priori nada. E 2 partidos na casa. Isto é fútbol de mano, tío. Sí. Todo pode pasar. Pero creo que se non pasan cousas raras, o normal é que non palme os 2 e despois entra na quiniela que creo que Leima pode perder. Quero dicir, que son moitas cousas. Ahora, de feito, tú ves calquera medio de opinión, vense xa en Twitter, periódicos e tal, todos de Leima xa están dando por feitos playoffs. Vale, Quero dicir, calma, hai que xogar os partidos. Xa está. Perfil baixo. Perfecto. Eso. Sí, para mí sí. Que papel para Marta. Que papel vai ter Holder o resto da tempada? Creo que xa falamos Sí, disso. un pouco eso. Que capacidade ten Epi de ler ben os partidos? Moita. Alta. Desde logo en buscar solucións en Diría ataque. que está entre sobresaliente e matrícula de honra. É bastante camaleónico, Sí, se tivese que poñerlle unha nota, A ver, matrícula de honra. Creo que co paso do tempo e coñecer máis tamén non un pouco os xogadores, que ao final queres que non, por moito que xa teña ex xogadores seus, tes que ir integrando xogadores que non tes o mellor tan claro que che poden chegar a aportar en certos momentos, e creo que cambian moi ben os partidos, sobre todo nesta segunda volta. Ao principio, o mellor costaba un pouco máis cambiar os partidos e todo isto. Tenho a sensación de que agora é capaz de co plan A ir ben, e se non, modificar os partidos e axustar, porque probablemente tamén coñeza moito mellor o que ten no vestiario. Moi ben. É probable. Dinos que falemos da moda, perdón Manuela, pero hoxe non vai poder ser posible. Hoxe hai que descansar, que domingo. Vamos a dicir unha cousa da moda. Son de Burgos e o martes vamos a Burgos. Martes voy a Burgos. Ven tú si quieres. Apoño de última, veña. Venga, perfecto. Vale. E Manuela si quere que vaya a Burgos. Veña. Ven tú si quieres. Ven tú si quieres. Claro, e que nos conte cosas de Burgos, como si supiera o supiese. E venga, rápido por Twitter. Manin, que bueno que viniste. Sí. correcto. Serán os pechos usados para unha viaxe relámpago a Burgos ou toda a súa forza se perde no Tarasca? Onte houbo gasto? Onte houbo gasto energético en Tarasca? Hai que ver. Eu dependo de motivos persoais. Si todo sai ben, que é probable que non, eu a mellor ainda me animo. No, é imposible. Bueno, É o improbable. impossible is nothing. Hai anuncios de Nike que digan eso sí que é improbable. improbable. O sea, hai menos posibilidades de eso que de ascender directo. Sí. Moitísimo. Xa non estamos perfil tan baixo, Bien, de Carlos Miranda xa falamos. Paje plantillas ACB, ni de coña. Teño que ver moita máis ACB, porque este ano vin moita LEP. Bueno, moi ben. Gracias aquí a Carlos Endoiro, que nos dixo: hoy non hai lista de la compra, pero espero que sea un tremendo temardo de vos en honor a Eduardo Pascual Parera, primero de España. Correcto. Sí hai. Justificando al fin el sueldo del hombre. Feito xa os coitaches. Y espero que Raúl organice concierto de Springsteen en su honor en caso de ascenso. Sí. Ojalá, firmamos tamén. Tamén, aquí en SAR. Springsteen en plan, mira, solo para unha persoa. Ojalá Raúl diciendo, no, entre ceja y ceja. Sí,
e vou comprar todas as entradas para que non veña Eduardo Pascual. Bueno, non, que ahora é grato. Todas as entradas para Eduardo Pascual, que se pode sentar donde queira, como o concerto de los Simpsons que estás solo. Eduardo e amigos. Pode chamar así. Bruce, Eduardo e amigos. The Ultimate Gig by The Boss. Como é o Meet and Greet? Meet and Greet con Eduardo Pascual e amigos. Increíble, a nova confirmación en Paredes. Eduardo como é o chorro este? Amigos. Eduardo e amigos. Podemos preguntarlle por frutas, a ver se sabe algo de eso. Sabe bastante. A estas alturas xa. Moi ben isto, Descendimos por unha canastra, ascenderemos por unha. Pascual pechando o círculo. Sí, pode ser, pode darse. Podría ser así. Molaba. Molaba. O sea, realmente, ahora mismo, que ascendéramos por unha canastra, é dicir, que perderamos un partido máis que Lima, ascender contra Guipúzcoa e que todo o mundo empece a poñer a captura de Fernolla do palmeo de Guillem Jou xusto tocando o dedo aí, rozando, é épico. Non quero que pase. Non vai pasar. Pero sería moi divertido. Non quero chegar a eso. Eu tampouco, porque me pode dar un infarto e prefiro disfrutar do ascenso. E, como última pregunta, pregúntanos precisamente, se todo vai ben e ascendemos, moi ben, moi bo condicionante aquí, Paco Nogueiras, que tipo de festa habrá que facer en Compostela? Boa. Argallamos un festadoiro, molaba un karaoke con xogadores IEPI, un macumbazo tonto, ben posto moi. Un domingo así tonto. Cuidado, estaría guapísimo, Mola. Cada un cantando unha canción do seu país. Buah, espectacular. A ver, é certo que eu creo que habería que rematar no macumba, eso estaría claro. Claro, a duda é cando se fai esa celebración en caso de ascenso? Faise o propio día que ascendes? Non vamos a falar disto. No, pero claro, nós temos que ir planteando se hai un festadoiro, hai que ir dando ideas. Entón, bueno, claro, de que estamos falando? Estamos falando do día D. Eu creo que hai que facer dúas festas. O día real que se ascende, xa sexa contra Estu ou contra Cantabria ou contra Guipúzcoa. Pero Guipúzcoa sería as dúas cousas a vez. O sea, no, porque eu supoño, quero pensar que en caso de ascenso despois hai un día de xogadores saindo á rúa, indo ao concello, e aí tamén o mellor se pode gestionar algo. Sí. Aí ao mellor te podemos plantear alguna cousa divertida. Vamos a intentar. Si esto pasa, si nos deixan. E si esto pasa. Si nos dejan. Se nos dejan que? Cosas. Faremos cousas. Vale. Sí, molaba unha festa con todos os xogadores, un macumbazo tonto e levalos aos nosos garitos de Zona Bella, que seguramente non están acostumados. Pedir eso en todo. Eso e pedir Sexy Rec. E todos dicindo, ¿qué? ¿Qué es isto? Sexy Rec e macumba. O sea, chegar a Tarasca... El logo te me impala. Mira, chegar a Tarasca e dicir, mira, por favor, ¿podesme poñer Sexy Rec? Mellor día da miña durante 20 minutos. Por favor. Bueno, amigos del básquet, volveremos y de las cosas bonitas y de amigos del Obradoiro y de amigos del Club de Amigos del Obradoiro. Club de Amigos del Obradoiro. Del Obradoiro. Solo. El baloncesto non nos gusta. Dende que facemos isto, don Diego Epifanio le moi ben os partidos. Como se escoitou onte en Avante, tamén. Cuánta iluminazione, mamma mía. A ver, sí que temos unha cabo no final, esta. Sí, foi o que dixen antes. Sí. Pois nada, beijinhos para todos, que vaya ben. Os que vayades a Burgos pasadeo ben, con cuidadiño e animade moito e o mellor, a próxima vez que falemos, estamos falando desde el más allí, el más allá, el más arriba. Quedan 4. Gas. Beijinhos. Pero no hay quien responda. Para cortar 15 rosas, 15 claveles plantaba.